A variada vexetación pinta de cores a Serra do Courel, con máis de 21.000 hectáreas de terreo e montañas vertixinosas, conforma o lugar perfecto para centenares de seres vivos. Unha zona cun excepcional potencial turístico e moi descoñecida incluso para algúns dos seus veciños. Os ríos descenden polas montañas esquivando as súas pendentes, aínda que en moitas das súas zonas é imposible. E entón, cando a auga bate en fervenza. Preto da aldea quiroguesa de Vieiros, o río Selmo discorre por un dos paraxes máis atractivos e emblemáticos da Serra do Courel. Nun pequeno tramo de pouco máis de 3 kilómetros entre Vieiros e Ferramulín, o cauce salva un desnivel de máis de 200 metros nunha sucesión de rápidos e fervenzas. Unha delas, seguramente a máis vistosa e impresionante de toda a serra, é a fervenza de Vieiros, de case 35 metros de altura. As chuvias de outono e inverno aumentan a espectacularidade deste salto d'auga. O Concello de Quiroga habilitou hai anos unha ruta de sendeirismo circular e de baixa dificultade que permite gozar desta fervenza desde moi distintas perspectivas. Un luxo.